O Servizo de Anestesia e Reanimación do Hospital Universitario de Ourense atendeu o ano pasado un total de 710 ingresos na unidade de reanimación, todos eles pacientes de risco. A anestesioloxía é unha especialidade que vai moito máis alá do papel de dormir os pacientes antes dunha operación. Nos servizos de reanimación, a súa intervención céntrase en estabilizar pacientes que chegan nunha situación de extrema gravidade, ben por un trauma severo, unha hemorraxia masiva ou unha complicación postoperatoria. Desde su llegada al hospital se activa un protocolo en el que todas las especialidades trabajan de manera conjunta. El servicio de anestesia y reanimación forma parte de esta atención al politrauma desde su fase inicial, que llega a la puerta de urgencias, donde nos avisan y bajamos a recibir al paciente, hasta posteriores pruebas complementarias que se le hacen al paciente, al que acompañamos y ofrecemos soporte médico de todo tipo, y después el ingreso en nuestra unidad de reanimación, donde procedemos a prestar la atención que sea necesaria durante todos los días posteriores que el paciente requiere ingreso en nuestra unidad. Este servizo participou activamente na elaboración e implantación do Código Trauma, protocolo impulsado polo Sergas para mellorar a atención ás vítimas de traumatismo grave en toda Galicia. Os e as especialistas en anestesioloxía e reanimación da área sanitaria participan en máis de 15.000 intervencións cirúrxicas ao ano, delas entre 1.200 e 1.300 de alta complexidade, tamén en máis do 80% dos partos, aplicando anestesia epidural ou intradural, ademais de ingresar e atender anualmente a máis de 700 pacientes críticos na unidade de reanimación. Realizan máis de 12.000 consultas, fan posible todo tipo de probas diagnósticas e procedementos doutros servizos, ademais de plantarlle cara directamente á dor a través da súa propia unidade, unha das primeiras postas en marcha en España e a única con certificación de calidade. Presente nos 3 hospitais de Ourense, Verín e Valdeorras, anestesia é tamén un servizo docente de longa traxectoria na formación de especialistas vía MIR, 14 na actualidade, ademais de formación pregrao.